Saudos, que tal? Como están as obras da autovía 54 entre Lugo e Santiago entran na súa recta final. Hoxe o ministro de Fomento, Íñigo de la Serna, acudiu a poñer a primeira pedra do último tramo do vial entre Melide e Arzúa. Así, as previsións falan de que a autovía estará rematada no 2022. O ministro de Fomento, Íñigo de la Serna, e o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, puxeron esta mañá a primeira pedra das obras entre Melide e Arzúa que completan o trazado da nova autovía A54. A actuación, que ten un custe de case 90 millóns de euros, estaría rematada no 2022, unindo por fin Lugo con Santiago. Empezamos a superar a gran materia pendente que todavía temos en Galicia, que a conexión do interior coa costa. Lugo achégase a metade occidental de Galicia, Lugo achégase ao eixo atlántico. É certo que Lugo estaba conectado co norte da Coruña a través da autovía entre Lugo e a Coruña e a través da autovía entre Ferrol e Vilalba, pero nos quedaba a conexión de Lugo con co eixo atlántico, e isto o vamos a conseguir pois a través de esta autovía que nos vai a conectar con Santiago, pero tamén nos vai a conectar con Pontevedra e con Vigo. Santiago vai a seguir incrementando o seu papel protagonista de cruce de camiños, de nodo de comunicación, e Lugo pois se confirma como a ponte que vai a ter Galicia entre as Rías Baixas, entre a Galicia do eixo atlántico co norte de España, con Asturias, con Cantabria, co País Vasco e co sur de Francia. O tramo de 16 km contará con 4 enlaces, 8 viaductos, 11 pasos superiores e 7 inferiores. Cando estea rematada, o tramo entre Lugo e Santiago reducirase en 30 minutos. Esta tarde comezaron as reunións de traballo finais do Plan de Xestión do Casco Histórico, documento que vai da man do Plan Especial e que marcará a planificación das políticas a implementar na zona vella. Hoxe coñecimos as bases dese plan de xestión capitaneado polo consultor internacional Juan Requejo. O Plan de Xestión da Cidade Histórica é un documento que se está a facer en paralelo coa modificación do Plan Especial da Zona Vella e que naceu como un novo impulso á planificación estratéxica da Améndoa. O director do documento, Juan Requejo, debullou hoxe as bases do plan. Segundo este consultor, o casco histórico afronta un reto a nivel mundial, o das vivendas turísticas. Habitar en la ciudad histórica, esto es un problema que tiene factores diversos. Hay una parte del problema que no es de Santiago, que es mundial. San Francisco tiene estos problemas. Berlín ha tomado medidas drásticas en Prenzlauer y en los barrios más característicos porque han sido arrasados por el fenómeno del alquiler de pisos turísticos y la ciudad desaparece. Todo el mundo está muy preocupado, en París, en Nueva York y nosotros también. Eso es un problema, primero porque tiene consecuencias sociales, económicas, y tiene consecuencias de índole muy trascendente porque afecta al alma de las ciudades. En las Ramblas de Barcelona ya no hay barceloneses. Son moitas as medidas que se deben implementar na zona vella, readaptando as súas relacións co resto da cidade, implantando medidas de pacificación de tráfico ou impulsando zonas verdes. Segundo Requejo, a gran potencialidade de Santiago é a súa marca. Optimizar la relación con el exterior. Santiago es una ciudad en su origen y hoy contemporáneamente con una extraordinaria proyección hacia el exterior. Hay todos los años miles de personas que se relacionan con Santiago. Santiago está presente en muchas redes, por tanto es una ciudad muy volcada hacia el exterior. Pero eso requiere un buen manejo para que no se diluya en ese proceso de relación con el exterior. Es muy importante esa relación, pero hay que manejarla bien. Esta mesma tarde arrancan reunións sectoriais con distintos colectivos nos que abordar problemas como a habitabilidade ou o turismo. A finais de abril celebrarase unha gran asamblea na que poñer en común as conclusións coa idea de ter rematado o plan no mes de maio. Este martes entregáronse no Concello os premios do cuarto certame de relatos de auga intelixente que convoca Viacua. Foron 4 os premiados, dos que 3 eran rapaces de centros escolares de Santiago. Participaron máis de 500 relatos.
Viacua organiza por cuarto ano o concurso Relatos de Auga Intelixente, un certame dirixido a rapaces de secundaria, bacharelato e formación profesional que este ano tivo unha gran acollida con 530 textos presentados. Este mediodía entregáronse os 4 premios nun concurso nos que 3 dos gañadores eran de Santiago, concretamente María Crespo, do Instituto Lamas de Abade, Sofía Seijo, alumna do Colexio La Salle, e Fermín Camaño, do IES Antón Fraguas. O director xeral de Viacua recoñecía o alto nivel dos traballos presentados. Porque non foi doado a selección, non? Foron máis de 500 traballos nesta cuarta edición do certamen Relatos de Auga Intelixente de Viacua, e, polo tanto, pois é unha selección complexa e pois, a calidade notase tamén o paso que van as diferentes edicións, non? A entrega dos premios do certame coincide nesta semana ca celebración do Día Mundial da Auga, unha conmemoración que leva por lema Dende a natureza pra a auga. Como a natureza pode axudarnos a facer fronte aos retos que temos que ameazan o noso medio ambiente, en particular a auga, non? Como é a seca ou as inundacións, ou ben a contaminación da auga que afecta o medio e a nosa sociedade, non? Pois efectivamente podemos facer fronte dente a propia natureza, coa recuperación de manantiais, a conexión de ríos con encoros ou chairas, ou ben recuperando algúns humedais que poden reequilibrar o ciclo natural da auga, non? A resposta sempre vai estar na natureza. Por lo tanto, creo que tamén temos que aproveitar este día, a parte de facer divulgación, concienciación do necesario que é o cuidado da auga. Os primeiros premiados recibiron un iPad, mentres que os que quedaron en segunda posición tiveron como agasallo un e-book. Achegar a cidadanía ao noso patrimonio e animar os máis novos a debullalo. Ese é o obxectivo de Santiago Pintado, unha iniciativa que chega da man do Concello e da Universidade. O proxecto basease nunha exposición de Isabel Rei que podemos ver no Pazo de Fonseca. Reflectir unha cidade diferente máis aló da catedral e a súa pedra mollada. Así naceu o proxecto Santiago Pintado, unha iniciativa da Universidade do Concello que pretende, a través das pinturas de Isabel Rei, achegar a nenos e maiores unha visión histórica distinta da nosa cidade. A actividade ten unha vertente patrimonial, pero tamén artística. É unha iniciativa que ten un valor fundamentalmente vinculado á educación patrimonial. Pretendemos que os nenos e as nenas coñezan o patrimonio histórico da cidade, e tamén é unha iniciativa de educación artística. De alguna maneira, comprometer o alumnado para coñecer estes espazos, miralos de outra maneira, e o que é máis importante, pintalos, e pintalos ademais acompañados dunha pintora recoñecida como é Isabel Rei. A exposición conta con pinturas do Quiosco da Luz, da Fonte Sequelo ou da Praza de Mazarelos. A mostra, que xa está a recibir visitas de escolares, estará aberta ao público xeral ata o 30 de abril no Pazo de Fonseca. A exposición complementase cun blog no que poderán ver os traballos dos rapaces. Seguimos en clave educativa, adaptarse aos novos tempos e ás novas formas de buscar información que teñen os máis novos. Con esta intención, a USC vende poñer en marcha unha colección de vídeos didácticos que pretenden ser máis útiles para a aprendizaxe dos alumnos. De momento están dispoñibles 12 grabacións con temas moi diversos. A USC acaba de presentar os 12 primeiros vídeos didácticos que forman parte da súa colección audiovisual. É unha iniciativa que parte do Servizo de Normalización Lingüística da Universidade co obxectivo de adaptarse aos novos tempos, xa que cada vez os máis novos buscan información a través de vídeos explicativos. Como se fai unha raíz cadrada, por exemplo, que é algo que todos probablemente aprendimos a facer, pero que a maioría pois xa esquecemos, non? E comprobar tamén que moitas veces as explicacións que se atopan en YouTube pois non son todo correctas que deberían de ser, ás veces son manifestamente incorrectas, están feitas por aficionados, por xente que lle pon boa vontade, pero ás veces con unhas imaxes pois moi deficientes, con un son que se escoita moi mal e ás veces con contidos inadecuados, non? Entón, bueno, pois dixemos, por que non facer algo así aproveitando o aval científico da universidade? A proposta foi moi ben acollida polo profesorado que se animou a participar nos vídeos explicativos sobre moi diversos temas e que, segundo explican, hai que adaptarse ao novo xeito que teñen os mozos de aprender. Isto debería ser o principio dun cambiamento
no que temos que involucrarnos todos nesta universidade. Cambiou o xeito de ensinar e cambiou o xeito de aprender. O material humano co que traballamos é distinto. Eso é unha marea que non podemos parar. Non podemos quedar anclados no xeito de ensinar do século XX. Nos queremos ser unha universidade do século XXI. Os vídeos, que duran unha media de 10 minutos, versan sobre temas tan diversos como a Constitución, a natureza ondulatoria da luz ou os osos. Este martes coñecemos os detalles da festa do Viño da Ulla, que se vai celebrar o 8 de abril unha vez máis en San Miguel de Sarandón, en Vedra. Trátase duns festexos xa moi consolidados e que cada ano tratan de mellorar. Poñeranse 10.000 botellas de viño á venda e 1.000 litros de balde. O domingo 8 de abril volve a comarca unha das súas festas máis consolidadas. Falamos da festa de exaltación do Viño da Ulla, que se celebra na parroquia vedresa de San Miguel de Sarandón e que vai pola súa edición 38. Ademais do propio día da festa, tamén se celebrarán unhas xornadas técnicas sobre o viño. Vinculada á festa do Viño da Ulla é promocionar a ulla e ao tempo os viños. E para iso, ao largo do ano, organizamos unha serie de actividades, como son as xornadas técnicas sobre a cultura do viño, que empezan mañá, o propio evento da festa do viño, presentación, unha campaña de difusión, etc. En primeiro lugar, logo, vou a comentar un pouquiño en que consisten as xornadas técnicas sobre a cultura do viño. Estas xornadas naceron un pouquiño para promover un espazo de encontro, divulgación e formación entre os viticultores da zona. A Festa do Viño pretende poñer en valor o sector vitivinícola desta zona, que no ano 2000 pasou a formar parte da denominación de orixe das Rías Baixas como a súa quinta subzona. Como decía, temos que ir un pouco máis alá da festa. Primeiro, como subzona, e hai que dicilo alto e claro, somos o irmán pobre dentro da denominación de orixe en Rías Baixas, non? Entonces non, temos que ser moito máis fortes do que, para iso primeiro temos que creernos, non? Entonces, certo, non somos os máis grandes, pero que sí somos moi potentes. Pero non o parece, entón temos que demostrarlo. Na festa participan 10 adegas, poñeránse á venda 10.000 botellas de viño e haberá 1.000 litros de viño de balde nas xa tradicionais botas colgadas das árbores no campo da festa. O programa complétase con música, entre elas a actuación do grupo Compostelán de Vacas. A 1 da tarde está previsto o pregón a cargo de José Antonio Blas, cantante da orquestra París de Noia. Toca mirar cara ao ceo para coñecer o tempo que teremos nos vindeiros días, unha información que nos achega Meteo Galicia. O mércores en Galicia agárdanse ceos anubrados durante a mañá e néboas en puntos do interior, quedando pola tarde o ceo pouco anubrado ou despexado. As temperaturas mínimas irán en lixeiro descenso, con xeadas no interior, e as máximas terán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán do nordés. Para o xoves agardamos unha mañá con néboas no interior e ceos despexados ou con nubes altas no resto. As temperaturas quedarán sen cambios ou terán lixeiros descensos, con xeadas en zonas do interior. O vento soprará moderado do sudoeste. No venres os ceos estarán parcialmente cubertos durante a mañá con algún chuvasco na metade oeste e pola tarde quedarán cubertos con chuvias generalizadas. As temperaturas mínimas terán un moderado ascenso e as máximas descenderán lixeiramente. O vento soprará moderado de compoñente oeste. O mércores en Santiago agárdanos unha mañá de ceos con nubes e claros e despexados pola tarde. As temperaturas irán dos 3 aos 11 graus e os ventos soprarán de compoñente norte. Para xoves teremos nubes altas pola mañá e chuvias débiles pola tarde. As temperaturas mínimas descenderán ata 1 grau e os ventos soprarán do sur. No venres agardamos ceos anubrados con chuvascos que se converterán en chuvias máis fortes pola tarde. As temperaturas mínimas ascenderán aos 10 graus e os ventos soprarán de compoñente sur. Marchamos non sen antes repasar algunhas actividades interesantes que recollemos cada día na nosa axenda cultural.
Just splash my face with a ray of sun. Look me up there, I'll be on with a bit of hope. Isto foi todo pola nosa parte, nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.